Ola, benvidos a Seixalbo. Vamos explicar o entroido que facemos aquí. No seu día había domingo falereiro, vale? Que facíase con borralla, porque a fariña escaseaba, pero eso xa, agora mesmo, ese domingo falereiro perdeuse. Entón temos o domingo leiro, vale? É o primeiro, unha semana antes do entroido, vamos a buscar a nosa familia entroideira, Paquita e Nicanor. Son os nosos mecos garantes do entroido que os vai cada ano os gardan nunha casa. Vale? Os gardan, os protexen e son os encargados de vestilos po entroido dese ano. Entón, o domingo leiro vamos a buscalo, damos un percorrido polo pobo para que a xente se entere de que xa comeza o entroido e despois vamos á praza. E na praza temos o xogo das olas, vale? Tanto participa todo o mundo, pois hai olas pa nenos, olas pa maiores, as olas das mulleres, dos homes. Agora facemos tamén piñatas pos nenos e despois pois música e baile. O seguinte día que celebramos en Seixalbo sería o domingo de entroido, sería pois, antes pois era eso, disfrazarse co que tiñas pola casa, salir un poquinho de música e agora dende 2011 pois sí que estamos facendo regularmente unha gran xuntanza pois de comida, unha comida bacanal, cocido de entroido, e xuntámonos todos xa disfrazados e despois da comida pois música, todos os nenos xogando, pois, entroido na rúa, o entroido pide rúa e pide música e pide cachondeo. O día grande, vale, isto sempre foi así, históricamente, é o martes. O martes de entroido é o día das comparsas. Entón, aí o primeiro que facemos é un desfile grande por todo o pobo, con toda a xente disfrazada e as comparsas. Vamos á Praza Maior, ali as comparsas fan o seu teatro, ahora hai algo de teatro, hai algo de cantares, hai algo de rimas satíricas, un pouquiño así, e despois, pois, máis baile e cachondeo. Despois, ao final, sacamos a Paquita e Nicanor e o Vicentiño, que ahora Vicentiño é o seu fillo, é unha figura máis recente, a sacamos do balcón da casa onde estén, custodiando o entroido, os levamos por un percorrido, vale? Este percorrido pois é histórico, ten que ir por unhas rúas sí ou sí, entre as canellas, e volvemos á plaza. Facemos un lume simbólico, vale? Antes quemábanse os corpos dos mecos, agora xa non, facemos un lume simbólico e despedimos, entregamos os mecos á seguinte familia que os vai guardar para o ano seguinte. E o día seguinte, o mércores, o enterro da sardiña, choramos como desconsolados porque falta un ano para volver a vivir o entroido. Vale, simplemente engadir que é unha celebración ancestral, levamos moitos anos, a Paquita, esta cabeza, máis ou menos data de 1902, e o Nicanor pois é un poquinho máis moderno porque se deteriorou moito e no 67 máis ou menos volveron a facer. O Vicentiño naceu nos anos 50 máis ou menos, estivo 4 anos, houve unha desgracia que a persoa que o guardou desapareceu, pois hasta que no 2011 máis ou menos se volveu a recuperar. Entón o Vicentiño non ten cabeza histórica, por eso non está aquí, el está xa, ainda é novo, o rapaz. Está por aí. Entón, nada, convidarvos a vir ata Seixalbo algún dos nosos días e, sobre todo, pois disfrutar o entroido que xa estamos nel.